todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión atopámonos na cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia, celebrado na Vila Pontevedresa de Ribadumia. Cun total de 101 inscritos, falaremos con algún dos seus participantes. Boas a todos, temos con nós a Adriana Bo, copiloto dentro do Campeonato Galego de Rally Mix. Boas, Adriana, que tal? Hola, que tal? Bueno, se non nos falla moito a fonte de información, ti comenzaste no Rally do Botafumeiro lá polo 2018 e repetiches no 2019. Como foi a experiencia de comezar en asfalto e despois pasar ao Rally Mix? A ver, a experiencia foi moi boa, xa que era o primer rally. Bueno, ten as súas cousas boas e malas, porque éramos inexpertas, que era a primeira vez, éramos unhas rapaciñas de 20 e pico anos, e a experiencia moi bonita, porque era o rally da casa, e estábamos super ilusionadas. Despois probamos en terra, e aí gustounos moitísimo, pero moitísimo máis que en asfalto. É moito máis divertido. Vale. Sabemos que ata fecha solo copilotaches a Tamara. Se agora mesmo che dixeran, mira, ofrecemos che que copilotes a quen queiras, a calquera piloto, da igual, nacional, internacional ou do gallego, a quen che gustaría cantarlle as notas? Pois sigo sendo fiel á miña mellor amiga. A verdade é que non teño así nadie que dirías, pois me encantaría ir con el, porque a verdade eu empecé no por ela, porque era a súa ilusión preparar o coche e correr as dúas, entonces sempre o fixen tamén ca ilusión dela. Entonces non é algo que a mí me chame de ir con outro piloto ou facer un nacional ou así, eu aquí xa vou feliz. Vale, que che fixo que te motivou a ser copilota e non pilota? O sea, gustaríache cambiar de asento algunha vez? Teño yo dito a pilota, pero non lle fai moita gracia. Tenme dito que si tal que proben algún slalom, pero bueno, que en terra aparte é bastante difícil. Sí que me gustaría probar, pero bueno, pouco a pouco podes ir vendo. Vale, somos coñecedores tamén de que o mundo da competición, por desgracia, sigue sendo bastante machista. Ainda que o volado é que ti estás nun equipo que é prácticamente feminino, as dúas sodes mulleres. Entón, aparte disso, tuveches algún problema polo simple feito de ser muller neste mundo? No, a ver, os compañeiros é todo genial, si que a veces o típico, que vas a algún patrocinador e che di, pero quen son os homens que van correr ou así, si que hai algunhas cousas de atrás, pero bueno, o mundo vai avanzando, vai cambiando, entonces isto vai mellorando e tamén me alegro de que cada vez haiga máis mulleres neste mundo. Vale, enlazando un pouquiño con eso, que consello lle darías a todas esas rapazas que lle gustaría comezar ou que acaban de comezar neste mundo dos rallies ou dos rally mix? Es que vayan sin medo, que vayan pa diante, sin medo, e a por todas, que está un mundo pa todos. Vale, bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo da túa zona que teñamos que ver sí ou sí, ou visitar ou incluso probar algo gastronómico? Sí, da zona de Vedra, pois está o típico Jondián, hai unhas cataratas moi bonitas que lle chaman as do río Pereira, despois hai o Arenal de Berres, que está ao lado do río Ulla, é o Pico Sacro, pouco máis. Vale, intentaremos ir a algunha delas. Perfecto. Vale. Xa para finalizar, a pregunta pola que naceu o programa, que importancia crees que debería ter ou que ten para ti o tema da saúde mental, sobre todo enfocado hacia o mundo dos rallies e da competición? Pois a saúde mental é moi importante, sobre todo neste tipo de competición, hai que estar ca cabeza ben amueblada e a verdade nun estado anímico ben, porque este sí que é un mundo onde tens que ter os 5 sentidos, por así dicirlo, entonces sí que tens que estar mentalmente ben. Pero bueno, sí que é un mundo, a mí axudoume moito. Tuve a miña época así e tal, e o rally foi unha das cousas que me axudou a ter o ánimo máis elevado. Como escapatoria tamén. Como escapatoria, sí. Vale. Algo que queiras ti, en plan, un saúdo, un agradecemento ou algo? Pois nada, a vos por esta entrevista, que me encanta o que facedes, e bueno, despois sobre todo a miña amiga Tamara, que sin ela isto non sería posible, e tamén hai que agradecerlle a David Santos, que é o que sempre nos axuda con todo. É así, é que sin ela eu non estaría aquí. Vale, pois moitísimas gracias e vémonos nas carreiras, moitísima suerte. Gracias.